Réplica de Antón Sánchez. Tenga palabra. Yo de verdad que le agradezo porque por lo menos ponga enriba da mesa datos e información. E o que pasa que pregunto que opina a Xunta de Galicia sobre esta situación. Que o que opina? E vostede me explicou a normativa e eu lle agradezo e moi claramente. Pero que opina a Xunta de Galicia ante o impacto real que está acontecendo no país con estas medidas? Porque vostede me facía referencia á lei 16/2012 de pola que se adaptan diversas medidas tributarias dirixidas á consolidación de finanzas públicas ou impulso da actividade económica. Claro, eso é unha decisión política que xa lle dixen que xa debatimos no seu momento e xa denunciamos no seu momento os efectos de unha política que centra os seus as súas medidas en determinados colectivos e de determinado xeito e non en outros. Pero non era o tema do debate, eso xa foi debatido. Pero os efectos se ven agora e os efectos prácticos se ven agora. Vostede falou da lei do catastro que se modificou en uns anos que nada teñen que ver cos anos que estamos vivindo agora. A situación económica do país non é a mesma, a situación económica da xente non é a mesma e a situación do rural galego non é o mismo. Os efectos reais que vai ter esta aplicación da revisión do plan de revisión de 2013-2016 é o que debería de levar a Xunta de Galicia a ter unha opinión ao respecto e de as accións que poidan a nivel político tomar a Xunta de Galicia para que estes efectos non sexan indesexables, porque a realidade é esta. Cumplan ou non cumplan a normativa aprobada poden ser bos, malos, xustos ou inxustos. E ademais de que se está vendo unha valoración dos bens que se están a revisar completamente fora da realidade e unhos valores catastrais que non teñen nada que ver coa realidade e que en calquer caso teñen un impacto moi grande nas economías familiares de moitas persoas. E xa digo, hai a posibilidade das exencións, sobre todo a actividade agraria, a gandeira, as cooperativas, eso era coñecedor, pero na realidade de Galicia hai moitas que van a afectar que non van a ter esa posibilidade de exención e que supoñen para determinadas economías familiares unha subida en términos porcentuais do que pagan de presión fiscal bastante, bastante elevada, porque iso é a realidade que estamos a ver. Poñe antes que xa debatimos esta cuestión, exemplo de pois pensionistas que viven e que van a ter unha subida en termos porcentuais do recibo do IBI determinada. E eu creo que, evidentemente, os gobernos están para facer cumplir a lei, xa nos gustaría ese mínimo que se fixera con todo, pero tamén están para ter acción política. Por exemplo, a Igrexa Católica ten un tipo de exencións, verdad? Teoría está detrás, hai unha serie de argumentos a favor das exencións. Bien, para consolidar as finanzas públicas e impulsar a actividade económica, non se decidiu retirar determinadas exencións á Igrexa. Ou non se decidiu retirar as exencións á Igrexa, porque se supón que as Igrexas, donde se celebran as misas, non teñen actividade económica. Bueno, creo que Secadra era un bon lugar donde destapar electricistas en todo o país e seguramente teríamos máis. Pero dito eso, quero dicir, os efectos son reais, eu creo que nadie os nega os efectos que vai a ter. Entón, o goberno da Xunta, rematando, por favor, xa remato, como a das becas, trasladou unha petición. Vai trasladar algo máis, ademais de estas becas? Que opinión ten dos efectos que pode causar isto nas economías? Porque se é unha lei para impulso da actividade económica, isto no rural non vai ter moi bo efecto na actividade económica do rural. Me gustaría que me dixera a opinión do goberno da Xunta, despois da primeira intervención que foi de información. Moitas gracias.